Take a look at my girlfriend. She's the only one I got. É hora de disfrutar dunha terrorífica obra de teatro que fan os alumnos de cuarto, quinto e sexto. Ai, mamaciña, que medo! Recibámolos cun forte aplauso. Están los móviles. Lo del canon de grabaciones hablamos luego, ¿eh? Ai, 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 vaia trompada levei. Ai, ai, a miña vasoira vai vella como a min. Calquera día morremos as dúas afuciñadas. Ai, ai. Vou ver onde caí, a ver se acertei co sitio. Si, isto é xa Londres. Ai, dóeme moito o lombo. Vou sentar neste curruncho mentres agardo polas miñas comadres. Miñas donas, meus señores, aquí estamos os tres cegos, vimos contar unha historia, ai mamaciña, que medo. De meigallos e fantasmas, de vampiros e morcegos, ruxe, ruxe na negrura, ai mamaciña, que medo. Remirade relambiro, neste radiante castelo, vive o xigante Xuvenco, ai mamaciña, que medo. Ten Xuvenco grandes dentes e grandes ollos funestos, ten voz de trona defiante, ai mamaciña, que medo. Cando chega a noite pecha, sai o Xuvenco famento, papa o primeiro que atopa, ai mamaciña, que medo. Logo de papar a xente e covando o xacheo, déitase cun ollo aberto, ai mamaciña, que medo. Axexando todo o día, este xigante noxento quere engulirnos a todos, ai mamaciña, que medo. Quen atope co xigante pode facer testamento, nos fuximos por si acaso, ai mamaciña, que medo. Andrómenas, paparruchas, quen vai crer semellante historia? Nós! Pero que clase de xente vive neste lugar? Canta bulemia! Sodes todos uns cagainas, sí señor! Alto aí, un momentiño, desculpe vostede, señora, pero non imos permitir que unha forasteira veña a facer a chufa á nosa conta. Si, porque vostede é forasteira, ben se ve que se fose de aquí non andaría tan chacharacheira. Nin tería a lingua tan afiada. Si, porque todos os aquí presentes habitantes deste lugar ben sabemos que o do xigante Xuvenco non é ningún conto. Ai, non digan o seu nome, que me dá un desmaio. Ai, sí. Eu cando oigo dicir Xuvenco dáme unha comechón. Ai, sí. Parade, que vou dicir Xuvenco e non paro de esperar. Achí! Ai, sí, achí! Eu vou dicir Xuvenco e chorar os sete chorares. Ai, sí. Alto! Non soporto os melodramas. E se non é moito preguntar, quen é vostede? Chámome Celidonia Colondra, son bruxa profesional. E aí que non me impresionen as historias de xigantes por moi lamós que sexan. Oh, unha bruxa! E como. foi que caeu por aquí? Pois, como todo o mundo sabe, as bruxas de cando en vez facemos unha xuntanza coa lúa chea e esas cousas. Sempre buscamos un lugar solitario como este, e polo que vexo, cheguei a primeira. Pois si que é extraño, porque aquí fai tempo que non chegan visitas, nin os mosquitos veñen. Queren dicir que o do xigante é verdade? Si. Pero alguén terá que facer algo para resolver o asunto. E o rei, teredes o rei que vos defenda, non? Non. A ese papolo tamén. E o alcalde? Non. E a presidenta da APA? Non. E... Papounos a todos. Caracio, pois si que ten bo dente ese tal Xuvenco. E agora que pasa? Tédelle tamén medo á cura? O cura papounos tamén, e será capaz que puxemos na porta do xigante. Avísanos de cando sae do castelo. Ai, mamasiña, que medo! Vamos, correde, que facedes aí parados? Arre, Marceliña, ímonos voando. Dixen arre, xusto cando vén o xigante non quero arrancar. Oh, que fas aí, desgraciada? Non tes medo do enorme xigante Xuvenco? Vaite, fuxe. O Xuvenco non sei, pero ti si que és grande. Va, eu son un simple morcego do castelo. Pois se o xigante, o morcego ten ese tamaño, non quero nin pensar como será o xigante. O xigante é descomunal, faise noite só coa súa sombra. E tiveches ti sorte hoxe, porque o meu señor, o grande xigante Xuvenco, atópase doente e non pensa deixar a cama. Ai, meu pobre, e cal é o mal que padece? Non che vou dicir, os informes de saúde son confidenciais. Veña, é urxente localizar un médico. Médico, un médico! Hai algún médico na sala? Vou aviado. E vostede, non quero molestar, pero coa pinta que ten, non será unha bruxa. Si, señor, é vostede moi agudo, pero se pensa que podo ter algún remedio para o seu xigante, vai dado. Son vella e desmemoriada, non me lembro das receitas de meus nin dos bebedizos máxicos. Ademais, por aí veñen as miñas comadres. Celidonia, a miña comadre, a bruxa Celidonia Colondra, a veterana de todas as bruxas chochonas. Hola, Chicha, canto tempo! Esta é a pequena Chicheta, a miña filla. A mesma, esta é a súa primeira noite de bruxas, ten unha ilusión. E por que levas a pinta? Xa sabes a xuventude de hoxe en día. Ademais, fai carreira nunha universidade estranxeira. Non me veñas a mí con esos parvados, que as bruxas non andamos por aí con cursiños de inglés. Acabo da madriña que os meus estudios céntranse nas novas tecnoloxías. E se cadra, o día de mañá entra na Citroën. Que digo eu, comadre Celidonia, que as bruxas como nós non temos moito futuro. E menos si vostede se ficamos aquí paradas. Alá arriba hai un xigante que se o deixan papa o mundo inteiro. Así que arrinca a túa vasoira e imos ás carreiras. Non pode ser, non teño, non paso a ITV. E a túa Chicheta? Ai, madriña, aínda non teño idade pa sacar o carné de conducir. Volven a falar de vasoiras e aquí o que hai é unha emerxencia médica. E por moi chochas que estean as bruxas, sempre traballaron na rama sanitaria, así que agora mesmiño veñen comigo ao castelo e preparan un bebedizo máxico. Alá arriba, nin de broma. Quen me di a min que non nos vai engulir en canto cheguemos? Pois que queres que che diga, Celidonia? A min faime ilusión ver un xigante de verdade. Ao mellor non é un xigante, pode ser un príncipe endeigado, e se lle dou un bico de amor, pode que case comigo e... Ai, nena, que parvada se che ocorre. Deixa, son cousas da idade do pavo. Veña, imos as tres na túa vasoira. Mecánico, un mecánico. Hai algún mecánico na sala? Aquí mesmo, señora. Cal é o problema? O problema son os anos. Aquí, a miña vasoira vai vella e non quere arrancar. Imos ver. Motor de arranque estragado. Tren de aterraxe escachado. E o máis grave, hai piollos. Va, iso é normal. Hai quen ten un gato ou un can. E eu teño piollos de toda a vida. Eu isto non o podo amañar, non teño tan castelo. Boa idea, Chicha. Imos alá. Piolliños todos, unha, dúas, tres. Celedonia, meta segunda. Eh, e quen me paga a min o desplazamento? Hugo. Dereitiñas ao perigo, Que axudadas polo vento chegan as tres bruxas tolas. Ai, mamasiña, que medo. Ai, que golpe! É un dente menos. É a noite de bruxas máis emocionante da miña vida. Onde é que está ese príncipe enmeigado de xigantes? Non é un príncipe enmeigado, é así Toño Mociña, que non lle gustan os bicos. Ai, pico, un bicho. Sería un dos piollos. Non, Chincha, non é un piollo. Semella a picadura de mosquito. Ai, picoume a min tamén, demo de mosquito. Ao mellor non é mosquito, pode ser un príncipe enmeigado e... Ai, Chinchetiña, que os príncipes enmeigados non existen. As bruxas temos máis que facer que andar enmeigando a redes. Se pillo ese mosquito, estrago en Mirabel. Ué, o meu príncipe mosquito esfaragullado. Celidonia, muller, ten un pouco máis de cuidado, que a idade do pavo recontra. Pois unha vez que somos bruxas. Remataron xa a discusión, pois vale, vou buscar ao xigante Xuvenco. Ai, mamasiña, que medo! Miñas donas, meus señores, aquí está meu titánico señor o xigante Xuvenco. Pero, que xigante é vostede? Que clase de broma é esta? Non é broma ningunha. Eu son o xigante Xuvenco e a miña doenza é esta. Estou encollido. Lavaríase moito, por eso nunca me baño. Non, señora, non. Foi así, sen máis. Despertei pola mañá e xa estaba petarrecho. Oh, está clarísimo. Antes era vostede un xigante porque estaba enmeigado. Agora volve ser un príncipe normal. Pero que di esa tola? Eu son o xigante Xuvenco e non un pitiminí de príncipe. É a idade do pavo. Vale, pero eu preciso ser de novo un terrible xigante. A ver, que remedio traen para min? Ai, meu neniño, antes, hai 30 anos traíamos todo tipo de bebedizos máxicos. Agora só traemos para as dores da reuma. Para a vesícula. Para a mal de amores. Para o colesterol. Para a ane xuvenil. Basta! Para xigantes encollidos non levamos nada. Oh, morcego, vai que se vaia este atallo de tolas. Ai de min, que desgracia. Se cadra eu podo atopar algo. Eu domino as novas tecnoloxías e casualmente levo aquí na miña maleta un ordenador portátil. Chámase Oculus. Todo sabe e todo pode ver. E ten mando a distancia. Canta atrapallada inventan hoxe en día. Oculistus conectado, xigante con encollemento agudo, descenso de volume do seu sangue, de orixe parasitaria. Que ben fala? Non entendín nada. Oculistus di que o xigante encolleu porque lle chucharon o sangue. E dime, ollo listo, quen foi o chuchón, eh? Quen? Vaya, xusto agora quedou sen batería. Ja, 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 así que hai alguén que anda a mollar a palleta a conta miña. Vou dar contigo, bicho piolloso. Entroido. Un momento, un momentiño. E quen lle deu permiso a vostede para instalarse aquí? Vostede perdoe, pero pensei que isto era un castelo de turismo rural. Nada, nada, fora, fora, que isto xa parece unha feira. Adeus, Ramiro. Adeus, Celidonia, agardarei por ti, levareite no meu corazón. Ai, síntome nova despois de atopar o meu amor. Celidonia, a muller ten un pouco de sentido, que xa non eres unha mociña. Pois eu síntome como unha rapariga. Hasta me lembro do bebedizo de grandas xigantes. Axiña vos pego tres cachados. Un pouquiño de xabón lagarto, que boa falta lle fai. Laranxa de metilo, bauas de cocodrilo e pichiclán, xa está. Que boa pinta ten! Buah, e teño que beber isto barcallada. Ben, somos bruxas outra vez! Ja, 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 eu vou ser de novo un terrible xigante. Alto aí, pensa seguir papando xente? Non aprendiches nada de toda esta historia? É que tiña que aprender. Eu sempre fun un xigante malvada e canalla. E non me veñas ti agora con leccións. Eu son como teño que ser. Pois todo o mundo aprende algo. Eu hoxe aprendín que un xigante mingurrias como a ti non merece ter amigos que lle boten unha man. Tranquila, chinchetiña, que en canto beba este bebedizo volverase un xigante grande de corazón. Como que de corazón? E de cor? Non te queixes, a grandeza do corazón é o mellor que pode ter unha persoa. Ben mirado, levades razón. Eu sempre vivía só, co meu morcego, calquer día papao tamén. E agora teño un castelo cheo de xente que me axuda. Morcego, baixa xa Londres e dille a toda a xente que xa son boa persoa e grande de corazón. Sí, señor Xuvenco, que enorme corazón. Ala, xa se montou o melodrama. Eu mellor levo a pócima á cociña, que se ven moita xente vaise esparecer polo chan. Nada, nada, Xuvenquiño, que cando queiras xogar ao dominó xa sabes onde está. E cando teñas fame vas ao Mercadona como todo o mundo e xa está. Socorro! Hai un mosquito na cociña! Pois esmágao. Imposible, bebeu todo o bebedizo. Ja, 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 ja. Agora vai ser un mosquito grande de corazón. Dábavos ese caldiño. E non terán outro por aí para deshomegar este príncipe convertido en mosquito? Soy el xigante larpeiro, co seu corazón inmenso, fíxosome de proveito, mamasiña, que escarmento. E poñan moito coidado, que anda por este colexio un mosquito chucha nenos, ai mamasiña, que medo.